Que tal? Boas tardes. Non sei que dá si poñerse moi cerimoniosa, porque, en fin, estamos uns cantos e unhas cantas, pero tamén en familia, posiblemente non sexa necesaria tampouco excesiva solemnidade, pero sí queremos darvos as grazas por estardes aquí. Sabedes que este encontro forma parte da campaña Seguir con Vida, que está desenvolvendo Médicos Sen Fronteiras en Vigo nestes días, ata o sábado. Igual xa pasaste, seguro que moitas e moitos xa pasastes por Príncipe, por exemplo, por algún dos encontros e actividades que se desenvolven, e aquí nos tedes hoxe para continuar co propósito deste programa, desta campaña, que o que quere é darnos a coñecer, recordarnos, facernos conscientes, procurar que non esquezamos a realidade de persoas, como calquera de nós, as que nesta lotaría vital que tanto nos determina lles tocou vivir nun tempo, nun lugar, nun país, nunha situación na que a súa vida cotiá foi ou é interrumpida, determinada, escachada en pedazos por conflitos armados, por violencia extrema, por situacións que igual non corresponden exactamente o que na nosa imaginación ou no noso imaginario é unha guerra, pero é a guerra na que moitas persoas desenvolven a súa vida, en moitos casos toda a súa vida. Claro que temos un bo exemplo de como afecta a vida das persoas un conflito e da ferramenta que a maior parte das persoas do común temos, a única que temos, para intentar conservar a vida nesas circunstancias, que é escapar. Aquí xa escapamos e seguimos escapando aínda de circunstancias económicas adversas, por exemplo, pero que ocorre cando o que se intenta conservar é a propia vida e a única ferramenta da que se dispón é exactamente esa, deixar o coñecido, a casa, as relacións da veciñanza, as relacións familiares, todo aquilo que conforma a nosa cotidianidade para intentar sobrevivir como sexa. Dicía que un exemplo, témolo nos últimos meses, non nos últimos meses, nos últimos meses empezamos a escoitar falar máis ou a falar máis da situación das persoas que escapan dunha guerra que leva xa case 5 anos en Siria e que de repente empezou a ter máis protagonismo informativo cando a realidade desas persoas estaba chegando a Europa porque estaban xogando a vida en grandes cantidades para chegar a Europa. Mesmo cando os medios de comunicación xa nos imos aburrindo de contarvos esta realidade, este drama, esta catástrofe humanitaria peor desta Segunda Guerra Mundial, levamos utilizando estas palabras fortes e grosas uns meses, pero por grosa e forte que sexa a realidade, aburrímonos os medios, aburrímonos as persoas de oír falar dos dramas que ocorren na nosa porta, pero que ocorre con aquelas realidades que nin sequera coñecemos, das que nin sequera falamos, que nin sequera podemos intentar escorrentar ou canear, porque nin sequera sabemos que existen. Pois para iso, para falar de realidades que casi nin coñecemos, está o xa aquí Gabriel Sánchez, para darlles voz a todas esas persoas que non a teñen case no seu contexto e desde logo non a teñen aquí. El é o xefe de operacións de Médicos Sen Fronteiras en 4 países de África, de 2 deles sobre todo imos falar bastante nos próximos minutos, da República Centroafricana, da República Democrática do Congo, en que el tamén traballa en Serra Leoa e en Angola, e traballou en Yemen, en Haití, en Somalia e en Sudán, e de todo iso, e do que queirades, sobre todo os de Redondela, poderemos falar nos próximos minutos, pero igual para empezar, e para quitarnos un pedazo se somos capaces dos nosos importantísimos problemas do primeiro mundo, que xa se converteu nunha maneira de expresar como, en fin, a nosa cotidianidade frívola ou non nos quita de poñer as cousas en perspectiva, vayamos ao lugar do que imos falar. Onde está a República Centroafricana? Intuo que no centro de África, polo seu nome, pero lévanos, Gabriel, boas tardes, por certo, se faz favor a Tali. A República Centroafricana ten a vantaxe, efectivamente, de dar a súa localización exacta co nome. Efectivamente, a República Centroafricana está exactamente no centro de África. É un país enorme, é un país máis grande que Francia,
con un número de habitantes moi reducido, aproximadamente 5 millóns de habitantes, por lo tanto estamos a falar dunha densidade de poboación baixísima, e aparte un país que, ao estar exactamente no centro de África, toda a súa historia tense construído sobre o feito de acabar de ser unha especie de lugar de refugio, onde chegaba todo o mundo, sobre todo todas aquelas tribus africanas da costa oeste e da costa leste de África que escapaban dos comerciantes de escravos. De maneira que agora en República Centroafricana viven unha enorme cantidade de diferentes grupos étnicos que non teñen dividida o seu territorio xeográficamente dunha maneira homoxénea, quero dicir, este o trozo de este grupo, sino que están todos superpostos, simplemente porque chegaban, iban chegando un detrás do outro e iban ocupando espazo. Pero así é todo, como digo, é un país con moi baixa densidade de poboación e terriblemente grande, onde case todo o que se quere facer é difícil, sobre todo en termos logísticos de distancia. O Congo é algo que todos, sin embargo, creo que temos máis no noso imaginario, o que é o Congo. O Congo é a segunda selva máis grande do planeta, despois de toda a parte amazónica, un país que en realidade é case un continente, porque ten case 3 millóns de kilómetros cadrados, un país que é o produto dunha ocupación colonial, como é a belga, probablemente unha das ocupacións coloniais máis enfermas que ten habido na historia. É un país que probablemente nunca tería sido un país como tal, tería sido moitos países, ou tería sido parte de outros países, se non fose polo feito de ter sido colonizado por unha mesma colonia, por unha mesma metrópole que foi o Congo. Por lo tanto, cando eu digo que traballo no Congo, en realidade minto, non traballo no Congo, é imposible traballar no Congo. Eu traballo nun anaco moi pequeno do Congo que se chama os Kivus, que son aproximadamente o equivalente a 3 veces Galicia, donde viven unhas 15 millóns de persoas, 15-20 millóns de persoas, e que ocupan un espazo moi pequeno do país, pero que ten sido moi reiterativamente afectado pola violencia porque está no cruce de camiños entre a África do Leste, Ruanda, Burundi, lugares que nos soan moito e habitualmente asociados a conflictos, e toda a parte da África Central e da África do Oeste, que sería Kinshasa, Congo, Brazzaville, cidades que tamén, para os que gustamos da historia ou temos lido algo sobre historia, teñen así como unha especie tamén de aspecto mítico, Brazzaville, Kinshasa, ese tipo de lugares. Estamos situadas xa. Para entender o que ocorre ali e o que lles ocorre ás persoas que viven ali, diste que temos que cambiar un pouco o imaginario europeo sobre que é unha guerra, que é un conflito, polo menos é un imaginario europeo contemporáneo. Na nosa experiencia directa, en moitos casos, simplemente provinte do cinema, non? Cales son os conflitos, de que tipo son os conflitos que están padecendo as persoas na República Centroafricana e no Congo? Digamos que normalmente a cultura bélica que temos a maioría de nós é unha cultura bélica que bebe das fontes audiovisuais, das películas, das reportaxes, dos telexornais que temos visto. E que habitualmente está asociada a unha guerra, está asociada a un fenómeno de confrontación entre dous bandos diferentes, normalmente moi ben armados, con utilización de artillería, aviación, donde se producen casi sempre un número moi importante de baixas, de víctimas humanas, e que normalmente nos asociamos con cousas como barricadas, cidades destruídas, este tipo de cuestións. É verdade que hai guerras así, aínda agora. Siria é un exemplo dese tipo de guerra, Yemen é un exemplo dese tipo de guerra. Hai, digamos, guerras máis semellantes ás que nós poderíamos considerar as guerras postindustriais, as guerras que se desenvolveron a partir do século XX e que aínda siguen así, con moito funcionamento, sobre todo con moita utilización de maquinaria e este tipo de cuestións. Na África Central as guerras non son así, son totalmente diferentes. O que nós coñecemos como guerra
son totalmente diferentes. Primeiro, porque a maioría do tempo non hai dous bandos que se confrontan. Casi nunca hai dous bandos que se confrontan. Normalmente temos un bando que non está, que habitualmente é o exército regular do país, que non ten capacidade para poder estar presente nos lugares máis afectados polos conflitos, que non ten capacidade para desplegarse en lugares enormes do territorio do seu país, por lo tanto, que non están ali. E logo temos habitualmente grupos armados que teñen diferentes vencellos coa comunidade na que están ou non, que o que fan é posicionarse e controlar un territorio durante períodos moi prolongados de tempo, e utilizando a violencia non contra outro grupo, sino normalmente utilizando a violencia contra a poboación civil. Contra a poboación civil ou contra grupos da poboación civil que eles consideran que son extraños a ese ámbito, que son unha ameaza ou o que sexa. Por lo tanto, digamos que en guerras como as centroafricanas, que tamén poderían incluir algunhas das cousas que están a acontecer en lugares como o sud do Sudán tamén, ou en outros lugares de conflito bélico agudo, como neste momento, ao longo dun ano, a maioría do tempo, na maioría do tempo non temos combates, non temos o que nós poderíamos considerar confrontacións bélicas directas con violencia armada, non a temos, non existe iso. O que acontece é que normalmente estes conflitos duran ou teñen picos agudos que se repiten durante anos e anos e anos, que normalmente duran moi pouco tempo, que duran 3-4 días, que normalmente van acompañados de algún movimento de tropas fora do ámbito normal, o sea, fora do territorio que controlan. Normalmente ou ven unha armada dun país ten a intención de tomar un territorio que non controla, ou un dos grupos armados presentes na área ten a intención de expandir o seu nivel de control, e aí é cando xurden as confrontacións. E estas confrontacións, como digo, normalmente son moi cortas no tempo, duran un número de días moi limitados, normalmente non xeran unha enorme cantidade de víctimas mortais, porque son grupos pequenos, con armas que non teñen a capacidade de destrucción que teñen as armas da guerra industrial, por chamar de alguma maneira, e que o que fan é desestabilizar un equilibrio frágil no que a xente leva vivindo durante moito tempo, provocando casi sempre dúas consecuencias, que son as dúas consecuencias máis agudas neste tipo de contextos. O desplazamento masivo da xente, a xente simplemente corre, ten que escapar, para non estar no medio para non estar ali presentes durante os 3, 4 ou 5 días que poda durar o momento máis agudo da violencia, e a violencia sexual. Normalmente é unha consecuencia humanitaria bastante recurrente neste tipo de conflitos. As mulleres, cando fuxen, é moi habitual que se encontren na súa fuxida pois con un grupo dun lado de outro que normalmente rodea as zonas onde vivían ou que están presentes en determinados lugares que consideran estratégicos e que non interrumpen a fuxida da poboación, pero, sin embargo, no momento que esta poboación chega, cometen este tipo de atrocidades. Sin embargo, el número de mortos ou el número de feridos normalmente non se producen en gran volumen. Pero hai medio millón de desplazados internos, outro medio millón de refuxiados en países veciños, e isto durante o tempo que sexa preciso. É dicir, como se intenta organizar unha vida nesas circunstancias? En República Centroafricana temos que máis ou menos un 20% da poboación está desplazada. Aproximadamente entre un cuarto e un quinto da poboación está desplazada, ben como refuxiados ou ben como desplazados internos. E no Congo temos 4 millóns, nunha poboación total de máis de 80 millóns, hai 4 millóns que viven desplazados. Como se producen, como se organizan estes desplazamentos? Estes desplazamentos son a suma de moitísimos procesos de desplazamento producíndose en simultáneo, normalmente. Estamos a falar, este mesmo esquema que vos contaba agora, estáse producindo normalmente nun determinado territorio en 4, 5, 6, 7 lugares ao mesmo tempo, e eses 7 lugares están ao mesmo tempo expulsando poboación. E aparte,
esta última característica dos conflitos centroafricanos, estas cifras de desplazamento normalmente son o produto, como pasa agora tamén en Siria, pero son o produto non de anos de conflitos, non de anos de guerra, son produtos de décadas de guerra, donde as persoas, uns desplazados, únense os outros, e os outros, e os outros, non? E, ademais, eses desplazados continúan tendo fillos e fillas que nacen na súa condición de desplazados e que continúan vivindo ou teñen que organizar a súa vida despois de décadas. Okay? Normalmente se coñecen o que coñecemos como conflito crónico é o tipo de conflito que se produce en lugares como en contextos como os da rexión de África Central. A xente o que falle é normalmente organizarse de dúas maneiras. Cando ti tes que marcharte da tua casa e tes que irte a outro país e, polo tanto, eres un refuxiado, normalmente o que fan é que se marchan. Vos sabedes que as fronteiras dos países en África, en xeral todas as fronteiras son artificiais, pero no caso de África son aínda máis artificiais. Non teñen en conta ningún tipo de distribución poboacional coherente. Por lo tanto, o que fai a xente normalmente é desplazarse cara aos lugares onde as súas mesmas etnias, as poboacións que falan a súa mesma cultura, viven. De maneira que intentan cruzar a fronteira ao lugar máis cercano da súa casa, onde poden atopar persoas que eles consideran próximos, étnicamente falando. Evidentemente, refuxiados congoleses ou centroafricanos xamais chegan a Europa. Nin siquiera chegan 400 km ou 500 km máis lonxe da súa casa original. Teñen unha capacidade de desplazamento moi limitada porque, como sabedes, para ser refuxiado de longa distancia, o primeiro que necesitas son recursos, porque senón non eres capaz de moverte. Os que non teñen esa posibilidade, os que simplemente non teñen ni familia ni etnia do outro lado da fronteira, se convirten en desplazados internos, que é o mesmo que un refuxiado, pero dentro das fronteiras do teu país. Entón, o que normalmente utilizan é o monte, as súas áreas de cultivo. Normalmente en África, o que fixeron os colonialistas habitualmente foi colocar todas as vilas, todas as aldeas, ao longo das carreteras que construían. Era a mellor maneira de asegurar que tiñas acceso a esta poboación, sobre todo para obrigalos a traballar cando facía falla ou para cobrarles impostos. Entón, normalmente, toda a poboación nos países de África Central e moitos outros países de África se concentran nos eixos de comunicación. E ali viven. E están obrigados a vivir ali. Levan vivindo ali 70 anos. Agora, evidentemente, non se lles ocurre irse de ali, pero, bueno, viven ali. Entón, todas as aldeas están así. Cando un destes picos de conflicto aparece, e normalmente o primeiro que afecta é un eixo de comunicacións ou unha carretera, o que fai a xente é ir a ocupar todo o espacio libre, que normalmente é selva ou sabana, dos lados, donde habitualmente eles xa teñen algún tipo de infraestructura, porque nestas áreas normalmente cultivan, ou nestas áreas intentan conseguir parte da súa manutención. Entón están ali desplazados, sen auga, moitas veces sen comida, dende logo sen ter absolutamente ningunha posibilidade de acceder a un hospital ou acceder a un centro de saúde, porque todas esas infraestructuras están tamén na carretera. As que queden, que tampouco... As que queden, as que non son atacadas, ou as que non son destruídas, ou as que non son expoliadas, están nesa carretera. E, polo tanto, non poden vir, e se quedan ali a 10, 15, 20 kilómetros dentro da selva ou dentro da sabana, esperando. Esperando a que? Esperando a que a situación se tranquilice. E normalmente a situación se tranquiliza cando un dos dous grupos que se confrontaron marchan do sitio outra vez. Deciden que o seu intento de expansión, o seu intento de retomar a zona, ou que sexa, xa chegou, basta, abonda, entón marchan, entón o novo actor toma o control desa zona. E a partir de aí se inicia un proceso de negociación ou un proceso de pacificación, ou como lle queras chamar, que permite que a xente vaya retornando aos poucos as súas vilas, isto pode ser un proceso de meses, de anos, ás veces, vaya retornando ás súas vilas, as vayan ocupando outra vez, esperando a que
esperando o seguinte episodio de violencia, donde normalmente teñen que repetir o mesmo procedimento. Hai lugares da República Centroafricana e hai lugares do Congo donde levan realizando esta operación de ida, volta, 20 anos. E se tes un bo ano, pois igual o tes que facer unha vez, ou igual non o tes que facer nunca, pero a maioría dos anos vale ter que facer como mínimo un par de veces. Por qué? Porque estas guerras, ademais, ou estes conflitos están moi relacionados tamén co período climático, non? Como pasaba en Europa tamén na Idade Media, non? A guerra se fai na época seca. Na época de chuvias ti non faz guerra, a non ser que seas un parvo, que non te enteres. Pero se eres mínimamente inteligente e coñeces do que se trata, na época de chuvias non te pelexas. Quedas no teu lugar, intentas controlar os recursos que están ali e nada máis. Entón, isto habitualmente é a maneira como amplias zonas da República Centroafricana e amplias zonas do Congo funcionan en términos de poboación civil e como se teñen que ir adaptando a este patrón bélico que é totalmente diferente, repito, ao que nós podemos coñecer, pero que pervive no tempo durante moitísimo espacio. Hai varias xeracións que xa viviron toda a súa vida así. Explicabas como se adaptan logísticamente, de maneira evidentemente moi precaria, pero como conseguen sobrevivir nesas circunstancias, pero que supón na vida dunha persoa, dun neno que xa naceu lonxe de onde a familia vivía habitualmente, ou de xente que ten que estar periódicamente escapando do lugar no que cultivan a terra, ou no que os nenos van á escola, ou no que teñen un hospital ou acceso a atención sanitaria, non? Se normalmente ti eres un refuxiado e tes a sorte de ter a cartilla de refuxiado e o recoñecemento de refuxiado e ademais tes a sorte de estar nun área onde a poboación local non é hostil a ti e podes intentar facer a túa vida normal ou unha vida semellante á normal, o que normalmente pasa é que estas poboacións siguen sendo refuxiadas durante moitos períodos de tempo, pero na realidade o que fan é instalarse no seu novo lugar, esperando a unha pacificación definitiva do seu país que moi poucas veces chega, ou que se chega dura moi pouco tempo. Por lo tanto, aquelas familias que teñen máis recursos ou aquelas familias que teñen máis capacidades, sexan de tipo cultural, económico ou simplemente mellores redes de contactos ou mellores redes familiares, poden intentar refacer a súa vida no lugar donde simplemente chegaron como refuxiados. O sul do Chad, o oeste de Ruanda, o oeste de Burundi, ou diferentes zonas. Depende de onde, depende do norte de Camerún, depende do país do que esteamos a falar. Se falamos de desplazados internos que teñen que estar facendo esta mesma operación recurrentemente, creo que le acabo de dar a esto, de todas maneras, fai falla esto? É para gravar, non? Funciona isto? Non, non? Deixou de funcionar. Bueno, tanto ten. Se estamos a falar de xente que ten que... Collo meu, fai favor. Se falamos de xente... O principal efecto é a imposibilidade de planificar máis alá do espacio máis, efectivamente, do espacio máis corto de tempo. Unha das cousas que máis me sorprenderon, por exemplo, a primeira vez que traballei en Angola, que tamén é un conflito que durara 30 anos, dende finais dos 70 ata o ano 2002, por lo tanto, pois sí, 30 anos, a primeira vez que notamos que esta vez iba en serio, ademais de porque mataran a Savimbi, non fai falta ser un tipo especialmente inteligente para saber que eso significaba que probablemente iban a desmobilizar a UNITA, pero o segundo factor, o segundo indicador de que realmente esta paz desta vez iba en serio, a pesar dos fracasos que se produciran nos últimos anos, foi porque a xente, e falo da xente, falo de todo o mundo, dos nenos, das nenas, dos adolescentes, de todo o mundo, empezou masivamente a matricularse na escola. Masivamente. Entón, de repente, ti estabas falando co alcalde, eu me lembro, traballaba nun sitio que se chamaba Cubango, estábamos ali negociando, hospital, isto e outro, non?
Entón chegaba unha hora e o alcalde dicía: vasme disculpar, pero teño que marchar. Pero como tens que marchar? Estamos aquí nunha xuntanza e tal. É que teño escola. Isto era co alcalde. Estabas falando co concelleiro, estabas falando con un dos enfermeiros que traballaban no hospital, e che dicían o mesmo: mira, non me poñas nese turno, porque non vou vir. Pero por que non vas vir o teu traballo? Porque teño escola. Entón, de repente, en canto se asinou a paz, todo o mundo masivamente, o que primeiro que fixo foi matricularse na escola. Bueno, isto, en lugares onde o conflicto continúa nun estado non latente, pero nun estado moi reiterativo, isto te impide facelo. Primeiro, porque os profesores, evidentemente, néganse a ir a traballar a unha zona que consideran que sigue estando en guerra. Igual que os médicos, igual que as médicas, as enfermeiras, os enfermeiros. Segundo, porque ninguén dentro do goberno de turno vai invertir nada en rehabilitar unha infraestructura que consideran que na seguinte época seca vai volver a ser destruída. Por lo tanto, ninguén inviste niso. E terceiro, porque ti, se eres poboación local, se eres poboación civil nesta área, tes que intentar resolver os teus aspectos máis básicos de supervivencia material, física, antes que empezar a poder facer plans a medio e longo prazo. Por qué? Porque nun lugar como este, todo o que consigues o gastas. Todo o que consigues o consumes. Primeiro, porque normalmente o que consigues é pouco e che dá para a tua familia e pouco máis. Pero segundo, porque non ten moito sentido acumular cando sabes que, moi probablemente, dentro dos meses ou dentro de medio ano, alguén vai vir, vai obrigar a tua aldea a escapar e vai coller absolutamente todo o que atope na aldea. O sea, vai a expoliar todo. Sería un pouco estúpido, evidentemente, aforrar ou acumular animais ou acumular colleitas ou este tipo de cuestións, sabendo que tes un risco moi elevado de perdelo en canto ao momento agudo do conflito reapareza. Falabas das dificultades no acceso á educación, por exemplo, pero claro, pois podemos escoller adaptando as circunstancias, se podemos ir á escola estes meses, pois estes meses que iremos á escola, pero non se pode escoller cando se precisa dun médico, por exemplo. Entón, esta situación que estás describindo, como lle afecta a saúde das persoas? Falamos, claro, de países cunha esperanza de vida baixísima, sobre os 50 anos, na República Centroafricana, por exemplo, de tasas de mortalidade infantil e materna altísimas tamén, dunha rede de infraestructuras moi feble que foi sufrindo estas décadas de conflito e de xente que marcha a lugares nos que nin hai infraestructura, nin en moitos casos poderedes ir vos a axudar, non? Como lles afecta logo a saúde das persoas? O primeiro que se nota é o ciclo epidemiolóxico neste tipo de lugares está moi ligado a todo tipo de doenzas infecciosas que aquí prácticamente teñen desaparecido, sobre todo coa xeralización dos paquetes preventivos. Sobre todo a xente, o que ocurre neste tipo de lugares é que aínda a mortalidade infantil e a mortalidade materna, como ti decías, é moito máis alta que nos ciclos demográficos europeos ou dos Estados Unidos ou mesmo latinoamericanos ou do Oriente Medio, e a maioría dos nenos e das nenas e das mulleres embarazadas e todo isto, digo todo isto, me refiro a esas poboacións máis vulneráveis, que consideramos máis vulnerables, os maiores ou da terceira idade, normalmente morren por doenzas infecciosas, non por doenzas crónicas, como acontece aquí, porque o sistema vacinal non existe ou está desmantelado, porque ti non tes a posibilidade de ir aos controis prenatais que as mulleres normalmente poden ir aquí, ou porque faltan aspectos moi básicos de hixiene, de saneamento ou de provisión de agua potable. Por lo tanto, hai unha incidencia altísima das enfermedades infecciosas que habitualmente, cando se producen estes desplazamentos fora, digamos, da área máis poboada ou con máis infraestructura, entrando nas áreas máis despoboadas e máis isoladas, se dispara. Se dispara por qué? Pois porque estas doenzas consiguen reproducirse en mellores condicións, pero ademais tamén porque o feito de ter que sair das aldeas e entrar nas zonas
de selva ou nas zonas de sabana poñenche en contacto con moitísimos vectores, sobre todo co vector da malaria, clarísimamente, non? Pero outros tamén, enfermidade do sono, outros, que van ter moitas millores posibilidades para transmitir esas doenzas. Por lo tanto, o que acontece que o que normalmente atopas é unha enorme cantidade de nenos, de nenas, de mulleres embarazadas enfermas, con altas taxas de mortalidade, normalmente con este tipo de doenzas que chamamos infecciosas, e o segundo factor que habitualmente nos atopamos é que, cando conseguimos poñer en funcionamento unha estrutura accesible para estas persoas, mesmo o término accesible é moi relativo. Por lo tanto, a xente que ten a posibilidade, pois porque o contexto permite ou porque o pico de violencia se ten rebaixado un pouco, a xente que ten posibilidades de achegarse vai tardar días, moitas horas en chegar. Por lo tanto, é moi habitual encontrarte con doentes, con pacientes que chegan aos hospitais, aos centros de saúde, nun estado de saúde moi deteriorado, a respecto do estado de saúde que normalmente nos recibimos nun servizo de urxencias dun país como Galicia ou dun lugar como Vigo. Por lo tanto, o das chegadas tardías, hai moitísima chegada tardía, que habitualmente tamén provoca moita mortalidade, non somente nos lugares de desplazamento, pero tamén moita mortalidade incluso nas estruturas de saúde que continúan funcionais. Claro, a situación que describe Gabriel ten todas as características do que aquí nos parece unha emerxencia e unha catástrofe, pero claro, cando unha emerxencia se fai crónica e dura décadas e parece eterna, por que ocorre eso? Por que un conflito non se soluciona? Claro, hai un mercado da atención, dos recursos, da solidaridade no que hai que competir, agora todos temos que competir por todo e para todo, e parece que os conflitos e as catástrofes tamén teñen que competir entre eles. Que fai? Porque supoño que estes problemas, estes conflitos se fosen cronificando, ten que ver con que a comunidade internacional os ignore, non decida poñer recursos neles, iso tamén ten que ver con que nós nin saibamos, nin queiramos saber do que ali está ocorrendo. Como funciona o mercado, como funciona as fiestras de atención que se lles dedica a uns problemas e non a outros? Por que disto non falamos apenas? Bueno, a Academia ten inventado, a Academia e a comunidade internacional ten inventado unha terminoloxía que justamente permite esquecerse con tranquilidade de conciencia neste tipo de lugares. Que ben, por favor, comparte con nós. Son conflitos de baixa intensidade. Son conflitos de baixa intensidade. Por lo tanto, como son conflitos de baixa intensidade, todo o mundo espera que estes conflitos duren no tempo, pero duren neste modo tranquilo. Que intensidade é soportable? A partir de cando a intensidade sobe xa é algo que merece atención? Depende de onde se produce o conflito, depende das consecuencias, e depende do nivel de tolerancia. Pero, en todo caso, conflitos de baixa intensidade teñen que ver coa determinación por unha serie de bases de datos que se fan normalmente nos países nórdicos, como vos sabedes, que normalmente son os que se ocupan destas cousas, de analizar conflictos e todo isto. Teñen unhas bases de datos completísimas onde toman todos os datos disponibles a respeito do número de víctimas, do número de feridos, do número de escaramuzas, do número de confrontacións bélicas, do número de desplazacións, son unhas enormes bases de datos ás que ti podes acceder, e aí determinan un pouco de que tipo de conflito estamos a falar. Pero, en todo caso, o tema de República Centroafricana e do Congo non se explica por un único factor, claramente, se explica por varios factores, e o feito de que ignoremos cuestións como o que lles acontece ás persoas neste tipo de conflitos ten que ver con ou se queres saber por que acontece tens que facer unha análise multidimensional, porque tampouco se debe a un único factor. Dende logo son lugares que teñen unha desventaxe comparativa moi importante con respecto a Siria, por exemplo, que está moi lonxe. E ademais de estar moi lonxe teñen algunhas barreiras xeográficas no medio que fai prácticamente imposible pensar en que
as persoas vítimas destes conflitos podan chegar, xa non digo a Europa, nin tan siquiera a costa africana do Mediterráneo. Dende logo, para un congolés ou para un centroafricano, intentar facer unha travesía como esa sería prácticamente suicida. E se estamos a falar dunha familia, é absolutamente imposible. Por lo tanto, bueno, o feito do lonxano que isto representa, o que isto é un factor. O segundo factor é que normalmente, e a pesar de que ás veces tendemos a creer ou ás veces tendemos a pensar que mantén vivo estes conflitos son intereses económicos, intereses políticos, etcétera, etcétera, que existen, e que eu non vou negar, evidentemente. A realidade é que en República Centroafricana e o Congo, República Centroafricana claramente, no caso do Congo un pouco diferente, pero, dende logo, o máis, digamos, o factor fundamental de relación entre as potencias occidentais e eses países non están definidos por aspectos de interese, máis ben ao contrario, por aspectos de desinterese. Desinterese total. Non hai realmente nada especialmente importante que podamos sacar de República Centroafricana. Falando en termos moi materialistas e dende o punto de vista económico-comercial de un país europeo. Ademais, son países que teñen outra terminoloxía que é fantástica, que son estados fallidos. Por lo tanto, como son estados fallidos, pois ti tampouco te podes plantexar que isto vaya a poder chegar a ningún tipo de boa solución no corto prazo. Por lo tanto, están asociados habitualmente con moita necesidade de cooperación, con moitos cartos, con moita axuda internacional e claramente hai un certo nivel de fatiga por parte das grandes potencias de investir permanentemente cartos en sitios donde levamos un proceso de 20 anos, en algúns casos. E o cuarto factor do que normalmente non se fala tanto aquí, non se fala nin por parte, digamos que, dos grupos máis anticooperación, pero tampouco dos grupos máis pro-cooperación, é que tamén estes países están inmersos nunha realidade regional, regional. Isto me referir sobre todo a países que están ao redor destes lugares, que intenta fomentar ou que están interesados en manter este nivel de violencia e este nivel de conflito de baixa intensidade, porque habitualmente se benefician directa ou indirectamente deles. Vos sabedes que os principais explotadores dos minerais congoleses nas áreas en conflito do Congo, sí, son algunhas multinacionais europeas e americanas, pero pasando sempre pola canle ruandesa. Se vos mirades, por exemplo, Ruanda non ten unha soa mina, ou ten moi poucas minas no seu país. Sin embargo, un dos principais exportadores de minerais africanos, e, dende logo, teñen conseguido moitísimas divisas gracias a eso. Esos minerais non veñen do seu propio territorio, veñen maioritariamente do Congo. En Chad ou en Sudán acontecen cousas semellantes. Se aproveitan, ou hai un nivel bastante importante de aproveitamento do conflito centroafricano para alimentar élites locais chadianas ou sudanesas que poden extraer parte dos recursos que o Estado centroafricano ou que o Estado centroafricano simplemente non pode acceder. Estas potencias regionais están sumamente interesadas en que isto non se coñeza. Por lo tanto, tamén habitualmente son os primeiros interesados en que todos este tipo de realidades, a poder ser, non se difundan, ou acaben nunha especie de segundo, terceiro plano informativo, simplemente porque hai intereses espurios, se queres chamarlle así, normalmente neste tipo de cuestións. Hai moitos diferentes factores que influen, pero en todo caso é certo que o que isto provoca é que os conflitos non se resolvan nunca, porque, a fin e a cabo, ninguén toma a iniciativa de tomar as decisións políticas que se require para que estes conflitos se resolvan, porque, ao fin e ao cabo, non hai nada, somente hai dúas maneiras de acabar con conflito, que un dos actores lle gañe ao outro, cousa que cada vez acontece menos, como podemos ver en Siria ou como podemos ver en moitos lugares, por eso os conflitos se están convertindo en eternos, ou negociando políticamente. E para negociar políticamente necesitas alguén que estea realmente interesado
en tomar decisións políticas. E no caso da República Centroafricana e no caso da República Democrática do Congo non parece ser o caso. En un conflito que non se resolve nunca e cando é patente o desinterese de quen podería tomar as decisións políticas para resolvelo por facelo, cal é o papel da acción humanitaria? Porque Médicos Sen Fronteiras non vai resolver o conflito, evidentemente, que é o que facedes vos e que considerades que podedes ou debedes ou tedes que facer ali. Médicos Sen Fronteiras ten un deber, eu creo que Médicos Sen Fronteiras ten un deber por riba de moitísimas outras organizacións, que dado a estrutura do financiamento que ten Médicos Sen Fronteiras, que é moi particular dentro do mundo humanitario e dentro do mundo da cooperación e do desenvolvemento, é terriblemente particular, é unha organización que é capaz de xenerar o 90-95% dos seus ingresos dunha maneira privada, con socios, con aportes empresariais, en algúns casos, e que pode elexir prácticamente por si mesma onde investir estes cartos. É certo que temos o deber moral de asistir a lugares que cada vez, hai que dicilo así, cada vez ten menos presencia de actores internacionais. Porque, evidentemente, no momento en que o desinterese das potencias occidentais vai disminuindo referente a un país ou referente a un conflito, o primeiro que disminúen, claramente, son os cartos que eses países dedican a subvencionar ou apoiar iniciativas humanitarias ou iniciativas de cooperación de organizacións sociais. Por lo tanto, o que temos visto nos últimos anos, dunha maneira bastante evidente en lugares como Congo ou como a República Centroafricana, é o progresivo abandono por parte das organizacións que xa non teñen, na maioría dos casos, fondos para manter as súas actividades. Médicos Sen Fronteiras, sen embargo, ten esa posibilidade, ten a posibilidade de decir, consideramos que este é un conflito aínda que está producindo un enorme caudal de sufrimento á poboación civil e consideramos que sigue sendo para nós unha prioridade de estar. E cando estamos, que facemos? Isto non o repitades, porque se o repetides fora de aquí, vou ter un problema no momento que vai a República Centroafricana ou Congo, vou ter un problema coas autoridades. Pero, na realidade, somos unha especie de pequeno Ministerio de Saúde en cada un dos sitios no que traballamos. Quer dizer, nos encargamos de todo relacionado coa saúde no lugar onde estamos. E cando nos encargamos de todo, significa que rehabilitamos, alo menos dunha maneira básica, non facemos grandes edificios, pero dunha maneira básica, as infraestructuras de saúde máis necesarias, pagamos os salarios de todos os empregados de saúde desa área, non os que Médicos Sen Fronteiras aporta, senón tamén os dos Ministerios da Saúde que están ali ou que siguen estando ali, que normalmente non cobran o seu salario dende hai meses ou anos. Por lo tanto, nos encargamos de pagar todos esos salarios, nos encargamos case sempre de aportar todo o necesario para poder facer actividades médicas, medicamentos, materiais de laboratorio, camas, seringas, vacinas, todo. E o que facemos é normalmente intentar ter unha porcentaxe do material que Médicos Sen Fronteiras utiliza guardado e preparado para poder reaccionar o máis rapidamente posible a estes episodios de violencia que se producen recurrentemente, o que nós chamamos normalmente un plan de preparación para emerxencias, que ven a ser simplemente un plan de preparación para emerxencias, non ven a ser, soa moi ben, pero normalmente unha habitación como esta, non como esta, sino como esta parte de aquí, onde ti gardas moito material, habitualmente non é material non perecedereiro, que o tes aí guardado, que está prohibido tocar, e que simplemente podemos abrir cando ocurren este tipo de cuestións. E o que facemos é ter preparado, ou ter formado, ou ter adestrado a toda a xente que está ali no proxecto traballando, internacionais, nacionais, todo o mundo, para saber como reaccionar no momento que algo como isto pasa, abrir a porta do stock, abrir a porta do almacén e empezar a facer o que faga falla, distribuir abrigo para as persoas que se teñen que desplazar ou que ven que a súa casa se queima, ou ter algúns cousas para potabilizar auga ou para construir letrinas, ou kits medicais
que normalmente son pequenos e que ti podes transportar moi rapidamente os lugares onde a xente se desplaza, etc. Entón, algo que aquí fai normalmente a Xunta, cando fai, o goberno da Deputación, ou quen sexa, pois fai no Médicos Sin Fronteiras. Por lo tanto, somos como unha especie de Ministerio de Saúde pequeniño que toma a responsabilidade case sempre de toda a asistencia sanitaria ou de saúde para un entorno determinado que consideramos que está máis exposto á violencia que outros.